O 14 vamos a parar outra vez toda a flota, tanto marisqueo como toda a flota artesanal. E bueno, pareceme que tamén esta vez, polas informacións que estou tendo, ainda non seguras, que se van a unir varias cofradías de España. O éxito da primeira convocatoria, cun respaldo masivo do sector, foi unha das razóns que levou a Federación Galega de Confrarías a volver a convocar unha nova xornada de paro. Está previsto celebrala o vindeiro 14 de maio ás 12 da mañá. Con este acto reivindicativo, queren seguir mostrando seu rexeitamento ao novo regulamento de control da pesca da Unión Europea, ou consideralo lesivo para os intereses da flota artesanal. Dende a Federación de Confrarías confían en que haxa unha reconsideración desta medida ou considerala desproporcionada, que podería levar á desaparición da actividade, aínda que dende o sector non as teñen todas consigo. Tuvemos unha reunión por videoconferencia con Clara Aguilera, a europarlamentaria que se encargou de facer un informe e leválo a Bruxelas, o seu informe da modificación do reglamento do control. E bueno, ela dixo que non estaba todo dito, que faltaban os trílogos, eso o sabemos, pero hasta o momento ela apostaba, así nos dixo claramente, que apostaba por a geolocalización e pola retransmisión de datos por o correo electrónico. Nos fomos claros e contundentes, non nos, a ver, hai que ser sinceros, e dixamos o que había e o que non había. Ela achacounos un pouco que a facíamos responsable disto. Eu si lle dixen que eu fun dos que a facían responsable, porque si lle dixeran Vigo que tuveran cuenta as características desta flota artesanal, que era nos imposible cumplir con esas normas, elas foron avante con todo eso, e, bueno, abreu-nos unha porta que nos trílogos se poda cambiar algo ou algunhas circunstancias, pero, bueno, deixou-nos claro que ela vai a seguir apostando por eso.